festa do viño tinto de Barrantes! Ribadumia volveu gozar do tinto e fixo ademais por todo o alto. Logo do parón da pandemia, a festa volveu recuperando todo o seu esplendor, con centos de persoas rendendo tributo ao produto estrela dunha festa que acariña o medio século de historia. Moi rico, moi sabroso, está moi bo. Veño a probar o tinto de Barrantes, veño. Somos de Barrantes e para nós este fin de semana é un fin de semana especial e sobre todo despois de que pasaron 2 anos de pandemia. Está moi bueno, a mí me gusta el vino Barrantes. Es la primera vez que vengo, mi marido este año es el valedor, entonces pues para mí va a ser una experiencia y vamos a pasarlo bien. ¡Que viva Viño de Barrantes! Nesta edición foron nomeados 7 valedores que recibiron o seu correspondente diploma acreditativo. Foi nun acto no que tamén coa cata final se desvelaron os nomes dos gañadores do concurso de viños este ano. A xornalista Fátima Mella foi a encargada de dar o pregón. Deu 49 razóns para vivir esta festa, unha por cada edición que leva as súas costas. Pois a verdade é que hoxe veño encantada, porque estamos traballando para Sabadeando, que sale esta tarde, e aparte pregoeira, que é unha honra, nunca fun pregoeira de ninguna festa, e foime tocar a mellor festa do viño tinto do Salnés de toda Galicia. Tamén volveu o xantar de confraternidade con polvo, carne o caldeiro e os clásicos amorodos con tinto. No Concello celebran a recuperación do evento tras 2 anos moi duros. Despois de 2 anos, pois un pouco tristes por esta pandemia, sí que había moita ilusión posta en ver a Carballeira de Barrantes para a cata final, por da maneira que estamos vendo. A verdade é que moi ledos, moi contentos por esta afluencia de público que ao fin e ao cabo pois é un evento para todos os veciños e para todas as veciñas. A festa trouxo tamén de volta a música á localidade con charangas e moita animación polas rúas de Barrantes, tamén o regreso das grandes orquestras que congregaron a centos de persoas. Unha vez superada esta edición, en Ribadumia pensan xa na do ano que ven. Será, sen dúbida, unha das máis especiais dos últimos tempos, ao conmemorarse os 50 anos dunha festa referente na nosa contorna.